a Hola, todos. Rocío. Hola, Patricia. Como estás? Moi boas noites. Atención que hoxe toca cultura de risa. Sí, señor. Vamos, Rocío, primeiro exemplo. Presten Mira, atención. estivemos facendo un traballo de investigación ao Patri que vas a flipar. Veña, dalle. Eu nomearíalle evacuar e nomear todo a empezar. Mira, Patri, búscanos aí os penedos onde cagan os homes. Pudeches empezar Así por como outra cousa escoitaron. Atención. marxeitosa, pero Hai que aí empezar estamos forte, vendo. claro. Atención. Estamos Vamos ver en buscando. pantalla onde están os Mira, penedos. Onde cagan Ei, teño os homes. penedo onde cagan os homes. Atención. Sabedes onde cagan os homes? Cagan no Prado de Limia e Muiños en Ourense, ali na Aí Baixa vai. Limia. Aí o Mira, teñen. mira onde están. Hai un lugar en Galicia denominado os penedos onde Onde cagan cagan os os homes. homes. Vamos a por outro topónimo. Pero temos máis, temos máis. Mira, Bien. se seguimos nesta liña, hai outro topónimo por aí que fíxense na casa. Cagou fora. Ben, haberá un lugar que se chama así. Bueno, estamos con unha plataforma digital que está manexando ahora mismo Mira, Patricia, e ven que aquí, está chámase Galicia, Galicia nomeada, Ven aí. está creada pola Real Academia Galega e a Xunta de Galicia. Aí están buscador, todos mira. os topónimos de Galicia. A ver, onde están? Mira, cagou fora está Cagou na fora. parroquia de Tal en Muros. Aí temos. Mira ti. Cagou fora, xa o vedes aí, ben sinalizado. Ei, en Muros, en Aí A o teñen. Coruña, en Tai, están cagou fora. A ver, outro máis. Tamén están Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Lugo, hai de están todo, todos, hai de cuidado. Témolos todos, A ver témolos se van a todos. pensar que todo é... No. Están, temos de no, todo. e ademais é unha plataforma na que vostedes poden interactuar, é dicir, saben vostedes de algún topónimo que igual Claro, buscan que e non non este. aparece, vostedes aportarán a documentación e se pode incluir aí. Sí, porque teñense Así que que- registrar, que Sí, ven por sí. aquí abaixo, engadir novo topónimo. Entón, Correcto. vostedes registran, se poñen o nome do lugar. Despois, hai que certificar que existe, non Exacto, vamos a home, inventar claro. todos Claro. aquí topónimos ao tolo, Sí, non? Ten que existir. pola que vai podemos decir calquera barra basada. Vamos a buscar algún máis, a ver. Mira, xa teño aquí o este xeito, eso que me chivou aquí Rocío, Mira por aquí, o penedo dos peidos. Pois o penedo dos peidos, señoras e señores, está en Pinzás, no Concello de Tomiño. Ali Xa vai vos todo o mundo a podedes airearse. imaginar a que van ali. Mellor botalos fora. Bueno, a Que verdade, dentro van dano. hai de outra temática, non? Porque eu sei de alguén que dentro, vamos polo terceiro, polo cuarto igual sae do plató. Tanta escatoloxía No. a estas horas da noite, cando son as 10 e 4 minutos. Vamos co Mira, último. vamos a ir con De outro. aperitivo non é a Sempre se palabra. cagou. claro. E cambiamos de tema. Sempre- Canta claro, que vos parece? Digo que sempre se cagou, pois cagarían por aí, por aí que daría o nome. Ben, Patricia, Se iban aí. todos peidear ali ao monte, porque Moi non ben. lle fora po pueblo, pois chamarían o penedo. Va, Despois todo ten lógica. Talo arreglando, Patricia. Sí, Veña, sí, vamos por outro exemplo. Busquemos a ver Vamos. neste buscador maravilloso da Xunta da Real Academia Galega. Que, cale? A ver, Patri, búscanos aí. Atención. Dalle aí. A ladeira onde se lle matou a vaca ao xe. Así que xa pedimos que se Ai, alguén espera. coñece o tal xe, que nos chame, nos conte como foi o conto O este. gracioso espera, é que que escribín mal, ti dalle. subes a un taxi e lle di léveme, por favor, a ladeira onde se lle... Matou a vaca ao xe. E mira Ese- onde te levas, sabes onde vai levar o taxi? Bueno, e a ver se hai Vai un- te levar mira, a onde está. Castrelo da Baixo no Concello de Ríos, ali a Courense, terra de Hombre, boas Río, castañas. sí, señor. Bueno, Ali vamos te a vai ver. levar. Mira, xa aproveitábamos e vamos a pedirlle aos nosos luareiros que Correcto. nos chamen Eso. e nos conten eses lugares curiosos, diferentes, picarescos. Chámennos ao noso número de teléfono 981 819073. Bueno, xe Veña, vamos chamen. a aprender e a divertirnos. As dúas